Esta historia comezou o día que nos coñecemos. A miña historia, a súa historia, a nosa historia. Estábamos no instituto, non se me borrará da memoria. El era o Inte, e eu era a Xorda. Enseguida acercouse a min e empezou a cuestionarme. Por que non me contestas se só quero ser amable? Eu escribínlle nun papel. Díxenlle que non o entendía, que non quería ser groseira. Sabía que me perdoaría. Así foi pasando o tempo. El namorouse de min e eu del. Puxémonos frente ao altar. El xuroume ser sempre fiel. E como non, eu confiei. A partir desde aí, todo foi decaindo. Empezaron as discusións, os malos entendidos. El dicía continuamente: eu quéroche así, xorda e obediente. Despois traíame flores, 1000 perdóns me pedía, e eu, como unha tonta, as 1000 veces que creía. Co tempo, dinme conta de que iso non melloraba. Quen ao principio xurou ser sempre fiel era o que me enganaba. As flores termináronse, os 1000 perdóns desapareceron. Todas esas palabras en golpes se converteron, e o meu corazón e o meu corpo iso doíalle. E agora que? Situacións como estas hai moitas, e evitalas é vosa responsabilidade e nosa responsabilidade.